Invitar á reflexión académica, intelectual e política. Este é o obxectivo do Foro La Toja Vínculo Atlántico, unha cita que converte dende hoxe ata o sábado a pequena illa meca no foco de todas as miradas. Esta tarde foi a posta de longo nun acto de inauguración presidido polo rei Felipe VI. Hacen falta referentes y proyectos capaces de mirar y de cuidar también los procesos profundos y de largo plazo que nos den mayor capacidad y voluntad colectivas de alcanzar y de extender los avances y el progreso de la manera más eficaz y también de la manera más justa. Dende a Toxa, o monarca fixo un chamamento a construir sobre o bo conseguido en democracia para conseguir avanzar. Profundizar en los modelos que han funcionado, perfeccionándolos y adaptándolos a las nuevas realidades sociales. Debemos construir encima sobre todo lo bueno que hemos conseguido, que si lo tomamos con perspectiva histórica, podemos concluir con toda seguridad que es mucho, que es muchísimo, aunque siempre nos parezca que lo que queda por hacer es aún más. Felipe VI estivo acompañado polo presidente da Xunta de Galicia. Na súa intervención, Alberto Núñez Feijóo defendeu a centralidade e a estabilidade como o binomio para garantir cambios tranquilos, evolucións progresivas e avances acompasados coa sociedade. El liderazgo ya no consiste en dirigir y en orientar democráticamente, sino en agitar, en dividir y enfrentar, para llegar a una suerte de democracia adversativa donde lo esencial es establecer adversarios y, en consecuencia, cortar puentes. Lo vemos en España, pero también en distintas partes del mundo, que se ven también agitadas por ese pensamiento tan dañino. No marco do Foro La Toja Vínculo Atlántico pasarán pola illa persoeiros como os expresidentes Felipe González e Mariano Rajoy ou o presidente de Inditex, Pablo Isla. A clausura estará encabezada polo titular do goberno en funcións, Pedro Sánchez.